La Confederación Hidrográfica del Miño-Sil y la Universidad de Vigo firmaban esta mañana un protocolo de colaboración en materia de formación e investigación que permitirá a alumnos del grado de Ciencias Ambientales realizar prácticas en este organismo. Aproveitar que a Confederación está en Orense, o grado de Ciencias Ambientales está en Orense desde este curso y, por tanto, pues facilitar de alguna manera, pues hacer prácticas a esos alumnos na propia sede da Confederación ou nas súas oficinas territoriales. Esto nos posibilita non só que os alumnos pois se mergullen no mundo real a través de prácticas nas dependencias da Confederación Hidrográfica e, por tanto, podan visualizar a problemática real a tempo real e podan facer exercicios prácticos de ver como se resolven os problemas, e iso vai a capacitar máis e complementar máis a súa formación cando cheguen a ser graduados, sino tamén todo o que ten que ver con cursos de especialización, formación, nos que nos colaboraremos con a Confederación Hidrográfica, e, sobre todo, os proxectos de investigación.